Hoxe imos xogar a un gran xogo. E por que un gran xogo? Pois porque necesitamos moitos participantes e dura un tempo un pouquiño máis longo. Este é o último vídeo deste verán deste grupo chamado Xogos de Auga. Tomaremos un descansiño en agosto e voltaremos en setembro con moitos máis vídeos. Pero agora imos ver como se xoga. Hoxe toca xogar a un xogo de auga e, a pesares de que non tes que meterte na auga, vas quedar ben molladiño. O xogo durará un tempo indefinido. Dependerá da estrategia e do tempo que tarde cada equipo en quedar sen globos. Para xogar preciso ter posto o bañador, un globo de auga dunha cor concreta por participante e 10 globos de reposto, un balde por equipo cos globos da súa cor e roupa de muda. No xogo elimínase alguén? Non e si. Os mollados cos globos quedarán eliminados un tempo, ata ser salvados. E como se xoga? Imos describir os pasos a seguir para poder xogar ao xogo de Batalla das Cores. Paso 1. Formamos equipos. Todos os xogadores se dividen en 4 equipos. O director do xogo será o carcereiro. Paso 2. Colocámonos. Os equipos colócanse formando un cadrado e o terreo de xogo será todo o que está por dentro. No centro ubicarase o cárcere, compartido polos 4 equipos. Paso 3. Comeza o xogo. Cando o director do xogo diga xa, todos terán que correr a pillar aos demais, pero cada equipo soamente poderá pillar aos dunha cor e, polo tanto, a eles soamente os poden pillar tamén os dunha soa cor. Gráficamente sería vermello a verde, verde a marrón, marrón a azul e azul a vermello. Como pillo a alguén? Cando lle tiro o globo a alguén e este lle estoupa no corpo, entón está pillado. Teño que collelo da man e levalo ata o cárcere. Se non o fago así, poderá escapar. E se non estoupa? Se o globo non lle estoupa no corpo ou estoupa no chan, non estará pillado. Muda de equipo. Cando pillo a alguén, este debe darme o seu globo de auga
para que eu poida seguir xogando e paso a ser do seu equipo. Muda de equipos novamente, porque cando o que foi pillado saia do cárcere, sairá cun globo da cor do equipo que o pillou e, polo tanto, tamén muda de compañeiros e compañeiras. Paso 4. Saímos do cárcere. O carcereiro terá ao redor dun minuto a cada preso no cárcere e despois lle permitirá saír collendo un globo dos de reposto. Paso 5. Repetimos. As carreiras para pillarse continúan e tamén as entradas no cárcere. Paso 6. Rematamos. O xogo remata cando soamente queda un equipo por pillar e, polo tanto, será o gañador do xogo. Unha última cousiña. Pódese dar o caso de que cando cheguen ao cárcere xa non poidan saír, porque non queden globos da cor do equipo que os pillou. Que che parece o xogo? Divertido, non? Pois agora tócache a xogar. Máis xogos en profiaracelis.com. Graciñas.